Grazas pola túa chamada, Capricornio. E antes de continuar, gustaríame lembrarvos que, como sabedes, estamos estreando hoxe un novo horario no programa, en Corazón Ferido. Agora poderedes escoitarnos todos os días, dende as 6 ata as 8 da tarde. E sen máis demora, imoslle dar entrada á seguinte chamada da tarde. Sí? Hola? Hola, boas tardes, son Piscis. Hola, Piscis. De onde chamas? Chamo dende Coristanco. Adiante, Piscis de Coristanco. Estou un pouco nervioso, non sei como comezar. Tranquilo, comeza polo principio. Pois a ver, teño unha relación cunha rapaza dende hai uns 6 anos. Vivimos xuntos e todo parecía ir ben ata agora. Contanos que aconteceu. Levo un tempo no que estou confuso sobre os meus sentimentos cara ela. Síntome mal porque vexo que as cousas xa non funcionan como antes. Noto que estou distante e cada vez interésame menos o que me conta. Mateo, sabes? Onte estive con Susana. Estíveme contando todas as movidas que ten montadas. Ten follón ca mai, ten follón na casa, ten follón no chollo. E, sin embargo, a tía toda contenta, organizando as vacacións para xuño, como se non pasase nada. Que, por certo, estou pensando que nós tamén temos que pensar as nosas. Outro día, recordas aquela reportaxe tan chula que deron de Cancún? Con aquelas playas tan bonitas. Eu penso que poderíamos facer algo así, Unha viaxe dese xeito. Podemos botar un vistazo nas axencias e tamén estou pensando que o bañador do ano pasado xa non me queda tan ben. Igual temos que... Diches que subiron o IVA do Púrpura? Sigue, Piscis. Ela é moi cariñosa e sempre ten boas palabras para min, pero eu non sei que me acontece. Tranquilo, continúa. Teño medo a perdela. Penso que a quero, non sei. Entendo. Non quero facerlle dano, pero últimamente vexo que ás veces respondolle mal. Bueno, cariño, marcho. Chao. Compra o chollo. Vale. Deixa na cociña o pastel de onte. Veña. Quérote. Chao. Sí? Cariño, Dime. é que non lembras que te dixen que te quería. E para isto chamas? Anda, tira para o traballo. Continúa. Faleino con amigos e animanme a seguir con ela. Dinme que facemos a parella perfecta, que non atoparei mellor muller na vida. Pero eu Sigue, Piscis. non sei se estou vivindo unha farsa. Teño medo a estar só. Que pasou? Xulia outra vez. Que pasa con Xulia? Eu que sei, xa nos foi mellor. E que estás falando? Non sei, as cousas eran máis emocionantes ao principio. A ver, non te entendo, non sei de que vai isto. Ti con Xulia estás ben. Xulia é genial, é unha persoa divertida, inteligente, guapa. Que facedes a parella perfecta. Se ti o dis. E creo que isto é todo. Necesito axuda. Teño que aclarar as ideas. Grazas, Piscis, por compartir con todos nós a túa historia. Lembrade que se queredes axudar a Piscis coa vosa opinión, podedes chamar ao 909 041 041. Seguimos a continuación cuns minutos musicais. Podedes chamar ao 909 041 041. Seguimos a continuación cuns minutos musicais. Pois eu vou chamar. Hola, son Aries, Hola, Aries. De onde chamas? de Ribeira. Moi ben, Aries de Ribeira. Contanos. Eu quería opinar sobre a chamada de Piscis. Polo que entendín, este rapaz ten moitas dúbidas e parece que esa relación vaise deteriorando.
Eu quero falar dende a miña experiencia, que é total felicidade e seguridade na miña relación. Cando hai amor nunha parella, iso nótase. Piscis, se me estás a escoitar, quero dicirche que unha relación vai ben cando as cousas están claras. Ti ves o teu futuro envellecendo xuntos, pasando todos os teus días con ela? Estas dúas preguntas teñen unha resposta moi sinxela cando se está namorado, pero ti non o estás. Só se vive unha vez e hai que ser feliz. É o momento de pensar en ti, na túa vida e en como vivila. Ti decides sobre a túa vida e, enda que os teus amigos te aconsellaran non deixala, ti tes que tomar as túas propias decisións. Ninguén máis que a ti sabe o que che convén e o que estás a pasar. Ti non o sabes, pero polo xeito en como falas, atreveríame a dicirche que xa non a queres. As relacións veñen e van, e esta tes que deixala marchar. Grazas pola túa opinión, Aries. Dime, cariño.